Ola, que tal? Como estades? Espero que ben. Bueno, eu vou vos falar no dos últimos que lin, El señor Ibrahim e las flores do Corán. Coñecino por Elisa e acaboume gustando moito. A historia transcorre nun barrio de París e os personaxes son un rapaz de 13 anos, Moisés, e o señor Ibrahim, un vello musulmán que ten unha tenda. O neno, abandonado ao nacer pola nai, durante a historia polo pai, porque se suicida, busca o agarimo nas prostitutas do barrio, pero onde realmente encontra é no tendeiro, que acaba por converterse no seu mellor amigo, no seu confidente e finalmente no seu pai. Co señor Ibrahim aprende a sorrir e a ver a vida dun xeito positivo, e aprende a que é un pai de verdade. Xuntos emprenden un viaxe á media lúa dorada e Ibrahim mostralle as súas orixes, as súas ensinanzas á vida e finalmente morre. Pero Momo, como o vello o chamaba, non era o mesmo rapaz do inicio da historia e a relación con Ibrahim transformouno nun ser capaz de querer, optimista, con bons sentimentos e preparado para enfrentarse á vida. Foi un final moi triste, pero con ese halo positivo que o endulza. Espero que vos guste a vos tamén este libro. Bueno, ata pronto.